10 kilómetros moi participativos, competitivos e solidarios fixeron da Carreira Popular de Chantada unha cita de referencia no panorama do atletismo galego. Ameazaba chuvia e chegou nalgún momento, pero non estragou o que tiñan preparado dende o Club Atletismo Chantada para acoller aos casi 500 corredores e corredoras de todas as idades que se deron cita a carón do Asma na 8ª carreira. Pasadas as 9:30 da mañá abrían o percorrido os corredores que rodaron en cadeira de rodas e handbikes, coas miradas postas na competidora máis nova, Carla Vázquez Palomino, que sofre a enfermidade de Pertes e foi empurrada polo ultrafondista chantadino e membro da organización Fernando Ibarra. Con só 4 anos cruzou a meta agarrada ás muletas e o sorriso e aplauso do público. A superación de deportistas con capacidades diversas foi o subtítulo dunha proba que por primeira vez se realizaba con fins benéficos. A causa desta volta era a carreira deportiva da deportista Nuria López, natural do Sabiñao. En cadeira e handbikes estivo acompañada de Alejandro Ferradás e Miguel Ángel Justo. Foi ben a cadeina, pero tuve uns cuantos imprevistos. Metín a roda grande nun bache, tirei un cono, bueno, algún imprevisto, pero moi ben, moi ben. Daslle un aprobado este recorrido adaptado para vos? Doulle un notable, o sobresaliente pero notable sí que lle dou. Que lle podería faltar para o sobresaliente? Pois faltalle un pouco de sol, algo máis de calor. Bueno, non prevíamos este tempo, non? Non, a verdade é que a mañá chovía moito, menos mal que parou a hora de arrancar a carreira, porque estaba diluviando. Comodidade na silla nova, estás perfectamente adaptada, ela? Bueno, a auga deu-me algo de problemas, o freno non funcionaba, ca auga, as zapatas pois non, quedeime sin freno, e na entrada ao paseo que, bueno, é moi inclinada e aí pois menos mal que me botaron me agarraron atrás porque estaba vendo que iba para baixo sin freno. Bueno, así que repetirás en Chantada. O ano que ven, se todo vai ben, volvemos a estar aquí. Novidades na Popular de Chantada que incorporou modalidades como esta que completan as probas clásicas. Na categoría absoluta proclamouse vencedor o lugués Gustavo Platas, que foi profesional do atletismo e que logrou unha marca de 33 minutos e 34 segundos, que aínda lle deu para sobrepasar a liña de meta co seu fillo nos ombreiros. Dar las gracias y la enhorabuena a la organización, a todos los participantes por supuesto por el esfuerzo. Y en cuanto a mi participación en la carrera, pues es una incógnita, porque yo hace 3 años que dejé de competir realmente a nivel profesional, ahora estoy un poco retomando otra vez lo que es los entrenamientos y voy a las carreras simplemente a disfrutar, o sea, un poco tomármelo como entrenamiento de cara a lo mejor el año que viene volver a competir y demás. Pero bueno, muy contento con la participación, con poder ganar, con poder entrar con mi hijo, que es lo tuvimos hace 10 meses en meta, o sea que en general estoy muy contento. Al final es una carrera de 10 kilómetros, que todas las carreras de 10 kilómetros tienen su dureza, o sea que, a ver, está muy bien el recorrido porque has pegado al río por los paseos, pero a mí, poniéndole un pero, quizá los giros, pero es que es inevitable, al final si quieres hacer un circuito llano, es complicado que sea perfecto. Repetiremos en Chantada. Por supuesto, queda la cita marcada en el calendario para el año que viene. Al final lo que es una carrera popular es disfrutar de lo que es el atletismo puro, la esencia del atletismo, de poder compartirlo con todo el mundo. Cuando te estás compitiendo a nivel profesional solo entrenas con gente que al final son tus rivales y de esta manera, pues ahora por ejemplo me dedico, trabajo en comercio y puedo compartir las carreras con mis clientes, con mis amigos, con vecinos, etc. O sea que al final es la esencia del atletismo. Saturnino González Novoa foi segundo un minuto despois do gañador e en terceiro posto quedou o ourensán Adrián Limia cun tempo de 35 minutos e 4 segundos. Na categoría feminina o mellor tempo foi para Ana Belén González, que chegou á meta despois de percorrer os 10 kilómetros en torno á natureza e a historia da vila de Chantada en 41 minutos e 47 segundos. A segunda clasificada foi Iria Campos e a terceira Teresa Corral. A carreira sempre fai un chisco de ollos para fomentar e agradecer a participación local. En este eido subiron ao podio as mellores corredoras e corredores de Chantada. En feminino foron Elena Ledo, Marcia Camargo e Belén Vázquez. Tamén subiron ao podio os corredores da categoría masculina que adestran e integran colectivos deportivos en Chantada. Adrián López, Bruno Pardo e Javier Corredoira foron os mellores locais. Tiña pensado baixar os 35, ao final non pudo ser, pero bueno, po ano intentarás baixar desa marca. Canto tempo levas practicando o que é running? Porque seguramente que practicas ademais outros deportes. Pois, dedicándome exactamente ao running,
5 meses ou así, pero a verdade é que son 5 meses dándolle moi duro. Por que decidiches botarte esta disciplina? Pois porque gústame practicar o deporte, o correr sempre me gustou. Entonces tamén participei na carreira de vía romana, pois unha carreira da outra e así, nada. Engancha, non? Sí, engancha. Na categoría xuvenil, os 3 primeiros clasificados foron Juan Cacharro, Adrián Laje e Miguel Ángel Sánchez. Na júnior feminina, Mireia Ferreiro e Estela Villalibre foron as clasificadas xunto a Álvaro Suárez e Adrián González na masculina. A categoría de promesas fixo destacar os deportistas Adrián López, Javier Corredoira, Roberto Polanco e Tania López. As mellores marcas para os deportistas senior realizaronas Adrián Limia, Albino Fernández e Daniel Casas, xunto con Iria Campos, Raquel Guzán e Lorena Calvo. Alta participación, aínda que inscricións demasiado tardías, aínda que benvidas pola organización que traballou arreo nesta e nas xornadas previas. A chuvia parece que respetou bastante ao longo da mañá, ou non? Porque ahora mismo está caendo con... Sí, parece que a chuvia tiña reservada a súa forza para a organización. A primeira hora sí que nos choveu bastante, pero por sorte para as carreiras, que é importante, respetou. Balance, bueno, a nivel participación, por un lado. Moi bon, porque, bueno, é certo que esta data vendo aí a ponte do 1 de maio, e co tema da predición climatolóxica pois non axudaba que a xente se animara moito, pero, bueno, finalmente sí que houve unha inscripción aceptable. Tamén vimos moito nivel, verdade? Sí, a verdade que hai o segundo clasificado en absoluta, xa non é a primeira vez que ven, e é un home que xa está nos 50 e pico anos e é un auténtico fenómeno. Aquí en Chantada temos a Adrián, que nun par de anos o veremos no máis alto do podio seguramente, e bueno, pois sí, toda a xente que está vindo aí é bastante nivel xa. Este era o primeiro ano que facíamos solidaria e co motivo de que viñera Nuria López pois tamén se organizou a carreira de adaptados. Supoño que seguiremos convocando máis anos e animamos a xente tamén a vir a participar. E bueno, tamén o deporte trátase un pouco deso, de abranguir o máis amplo abanico de participantes, chegar a todo o mundo. Non hai presente en case nada sen un pasado e un futuro, que estivo moi ben representado en Chantada. Na categoría dos corredores máis veteranos, a partir dos 55 anos subiron ao podio, ademais do segundo clasificado en absoluta, José Rodríguez e Luis Fernández. No futuro están alevíns e cadetes, que foron os últimos en competir. Na absoluta do seu percorrido foron Marcos Burgo, Aitor Fernández e Noelia Sánchez os mellor clasificados. Clasificada